Tes manías ou? Odio que ronquen, ti roncas. Pois, bueno, Nunca te dixeron nada. Supoño que un pouco, no? Sí, Como todo o mundo, no? No sei. Supoño que un pouco. No, pero todo o mundo Eu ronca, non no? ronco. Bueno, bueno. Home, a ver, Habría que ver. O mítico día que estás así con resfriado, que estás congestionada, aí sí que ronco, ao mellor sin querer un... Pero, Bueno, sabes? os homes din que suelen roncar máis, pero Sí. Encontrácheste con alguén que Sí, que roncaba tiñas moitísimo, que parecía un oso. Resulta que a él que lle romperan o nariz. Roncaba, pero unha bestialidade, o sea, fatal, de non pegar ollo en toda a noite. Que iba a facer? Quedei mal a dormir. De vez en cando como que lle facía. Pero, claro, que era mal do animal. Entonces, quedei mal a dormir porque me gustaba o chico. Que queres que che diga? Encantaba o chaval. Pero ti crees no horóscopo? No, a ver, creo no horóscopo. Imagínate, ahora busca Géminis y Piscis. Que Hombre, es que eso va a ser lo que hagan. Géminis y Piscis. Una compatibilidad moderada abajo, siendo una pareja desafiante pero fascinante. Sí. Claro. Ostras. Pero sí, sempre miro as compatibilidades. Di que sí, que poden ter unha relación bastante intensa. Conflictiva, pero intensa, con diferencias emocionales e demás, pero bueno, a min que me gusta a intensidade nas relacións, pues creo que sí, podría ser. Bueno, e ti en relacións eres celosa? De principio vou a confiar en ti. Vale. Pero si vexo así algo, la mínima señal que me desperta as miñas alarmas. E se che minten? Fatal. Nunha relación? Como actuarías? Fatal. Para min que alguén me fora infiel sería como facerme sentir ti non vales o suficiente. O sea, non sei, creo que me enfadaría moito.